Cal é o obxectivo da Xunta de Galicia? Pois liderar a acción polo clima a nivel europeo. Ser parte da solución e non do problema, e isto estámoslo conseguindo. E conseguímolo gracias pois a accións como levades a cabo vos, que xa non son de agora, que senón que as puxestes en marcha dende hai moito tempo, pero que agora somos capaces de cuantificalas. E para iso temos que dar un paso á fronte. E fixémola coa constitución de unha oficina, Oficina Galicia Resiliente, que ven de poñerse en marcha recentemente e que está a disposición das empresas, pero tamén das entidades locales, a través de outra acción que é o Pacto das Alcaldías polo Clima. Ao final son 139 accións que puxemos en marcha dentro do ano 2019, con unha inversión de 1.140 millóns de euros. Fomos quen de levar a cabo o 90% desas accións, pero non seríamos quen se non tivéramos empresas como a vosa tecnolóxica de referencia. A partir de aí, os datos son extrapolables e a cuantificación non só parte do Ministerio, sino tamén de Europa. Nos últimos 4 anos, Galicia reduciu un 19,5% os seus gases de efecto invernadeiros dende o punto de vista neto, e iso supón que disminuímos 3 veces máis que a media nacional e 3 veces máis que a media europea. Iso quere dicir que imos por bo camiño.